No, espera, porque eu poño outra música. Para Santiso vou rindo, para Xiaia cantando, pro Lujariño de Vigo vou como a troita nadando. Pro Lujariño de Vigo vou como a troita nadando. Donde ese mozo que bailades todos moi ben. Mira que ben cuzos pés, ese mozo decía que sempre bailaron ben. Eu non aprendi lado ningún. Meu pai bailaba a muñeira rebeirana como nadie. A miña nai tocaba a pandeireta como nadie. Pero eu cando empecé a tocar a pandeireta xa estaba retirada. Xa me retirei e empecé a tocar a pandeireta. E un día que cheguei a Paz de Marina, Marina foi a primeira que me dou clase, levaba a pandeireta coas patas para arriba porque non sabía coller o dereito. E díxeme, Base, estás segura que vas a aprender a tocar a pandeireta? Home, eu quería. Por daquela dalle a volta a pandeireta, pone o dereito. Pois sí, empecé eu. Tendes que me retirei. Sí, eu bailaba con meu pai, a muñeira me la apunteada moi ben, porque de pequeniña. Era guapísima tamén, non todos os non. Guapa era como un sol. Pero con miña nai tocaba a pandeireta. E meu pai, como bailaba tan ben, eu bailaba con el. Houbera unha festa por San Brás, que ven agora a festa de San Brás, e fixeron ali nun campo, porque antes facíanse non de Bingualeira, eso. E vían dous señores que viñan comprar cuches polas casas adiante. E tocaron a muñeira, eu máis meu pai verame a muñeira. Eu teria 9 anos, 8 ou 9 anos máis non tiña. E cando acabamos de bailar, dixo yo aqueles señores, señores, é a súa filla? Dille que veña aquí, eu que lle teño que facer un regalo. Vivía unha taberna. Taberna, non sei, o viño, as tazas de viños. E dou un paquete de galletas. Cousa para aquelo fora un milagro del cielo, un paquete de galletas naquel tempo. Dios mío, contenta que dei eu con aquel paquete de galletas por bailar unha muñeira, unha ponteada. Ai, feliz estaba eu coas galletas. E así foi, donde aprendín a bailar. Fixen a comunión, casei, todo xunto, entendes? Fixen a comunión porque casei todo xunto. E entonces tuvo un fillo, e despois tuvemos outra, despois marchamos para a Alemania, nosa vida un show. Casei con 16 anos. E despois xa non cantei nin bailei máis, despois xa cambiou o mundo total. Agora hasta aí, bailaba con meu pai, sí, que bailaba sempre. E a miña nai tocaba a pandeireta con unha rosa. E eu nunca se me dou por eso. Claro, como tuve un tanto que facer, porque fixen a comunión a má casei todo xunto, non me dou tempo de aprender a tocar a pandeireta nin de cousa ningunha. E así, Ramón. Non, a jalluda, como lle chamades vos, esa, pero non nin punta de comparación. Que o facedes, chapó, unha maravilla, maravilla. Pero comparado co que facía meu pai e máis as miñas tías, para nada. A desgracia que non houbera un vídeo como había como hai agora, porque era moi distinto. E bailádela ben, Ramón, mira que ben, moi ben. Pero nada que ver, para nada. Eu penso que a ver, que aprendechedes moi tarde esa muñeira, esa galluda. Porque a xente mellor de antes, porque estou falando das miñas abuelas e bisabuelas, e daquela a xente bailaba moi ben, a xente mellor bailaba todo moi ben. Despois eso foi se perdendo, porque despois xa ve outras cousas máis modernas, xa ve as discotecas, todo. Pero eu penso que esa xente de antes, como o meu pai, a máis como as abuelas de meu pai, a máis as señoras bisabuelas, porque eu fixen outro día unhas cancións que me deron, e escribinas, e puxenlle Base, bisabuelas de Sealla, porque eu esas cancións nunca as sentire. E foran das bisabuelas de Sealla. E iso que era antes, bailábase doutra maneira. A xente tiña outro estilo, bailaba doutra maneira. E vos facedelo tan ben que dá envidia vervos. Pero a critique falta. E Mar sabio tamén, Mar de Raigañas tamén o sabe. A xente cantaba máis antes porque facían eles mesmos as cancións. Agora xa é outra cousa porque xa imos unha asociación, temos un profesor, temos unha profesora. Eu acórdame que iba con meus pais, había ali un forreiro, que facía ferros todo o día despois de noite, iban para ali as veciñas todas tocar a pandeireta, máis cantar e bailar.
E as cancións facíanas elas mesmas. Eles mesmos inventábanas, e cantábanas, e bailaban, e tocaban. Eu acórdome de ir con meu pai, mas con miña nai para ese sitio, e tocaban, e cantaban, e estaban ali a calor, porque tiñan ese conto que tiraban así do conto aquel, e facía lume para queimar os ferros, e había calor, e estaban ali toda a noite bailando. Miña nai, cando iban de excursión, e iba cantando palo, sin repetir unha canción. E volvía cantando de volta sin repetir unha canción. E armaba a sele. Xa me dirás. Agora non, que agora despois xa veu unha profesora, un profesor, que non sei que, unha asociación. Cambiou o conto, cambiou moito o conto, Porque me fartei de traballar, porque traballaba 24 horas cada día. Non eran 12 nin 14, eran 24. E daquelas dixo, bueno, pois agora que parei de traballar, agora voume dedicar a facer o que me dá a gana. Fun a pandeirete, fun a baile, fun a manualidades, despois fun a todo. E non fun ao sitio solo, que fun a 2 ou 3. A asociación de aquí, a asociación de ali, bailaba aquí, bailaba ali, na asociación. Despois deso, pero despois des que me retirei. Retireime igual cedo, que tiña 61 ou 62 anos. Retireime antes de chegar ao tope, porque estaba farta de traballar. Tocáballe co dedo. Sí, cando cerramos o restaurante, cando vendemos o barco. Foi todo daquelas, vendemos todo. E dixelle, bueno, pois agora a vivir, que son 2 días. Non, pero son foliadas. Pero non son como as de antes, lógico que non. Porque as foliadas de antes facíanas elas mesmas, as pandereteiras inventaban, a tocaban, a cantaban. E agora xa imos todas cronometradas, sabes así, non? Como entendo moi ben ese conto. Imos aí, ta. De verdad que me parece, chapó, maravilla. Porque bailades tamén, cantades tamén, e facelo tamén que eu estou enamorada de vós todos. Sí, porque é verdad, esta xente xoven, cando nas foliadas vos vexo bailar a todos, eu quedo coa boca aberta, porque pois a miña neta, que empezou de cero, que iba a buscar Arteixo todos os viernes e traía para Malpica para Malanta, despois de Malanta iba para Raigañas. E empezou así a modiña porque ela empezou. E eu, pero muller, toca con os seus nenas, porque tal? Es que a mí eso non me gusta, abuela. E eu, pero muller, están as nenas aquí todas, E un día dixeme, abuela, vou a tocar a flauta. E mañá vou a Carballo a buscar unha. O dereito, E empezou así, tin. Pero daría 2 ou 3 meses xa me dixo o Suso, si, compralle a gaita a Lucía, eu vou comprar a gaita a Lucía, se empezou outro día indo coa flauta. Pois xa tocaba ben a gaita. E daí veu todo eso. A gaita, toca o tamboril, toca o bombo, toca a pandeireta, baila, fai de todo. E eso encántame. A mí encántame eso. Gracias a min, fai eso todo, senón non facía nada. Porque a nai díxome, eu deixo levar, pero non se pode levar, porque eu estou traballando en Arteixo e non pode levar a rapaza o viernes a tocar a pandeireta para por a traer para Arteixo. E non, pois gracias a min, eu estou máis feliz con Chancho. Estou contentísima. Díxeme un día, para as navidades me regalas un clarinete, e dixen eu, un clarinete, cando queiras, porque costa 2 reais. Ti, por culpa deso, non te lo pierdes, Bueno, así unos sencillitos. E eu, claro, sí. 1.800 euros. Tocouno 2 veces. Teno guardado no armario, outros pasía, Teno na casa de Xía, Porque a nosa casa de Xía demos a eles. E ora eles os fillos de semana veñen pa Xía, 2 veces o tocou yo, 1.800 euros. Era o máis sencilliño que había, dono la vida. Porque aunque custara 3.000 euros, non iba a tocar máis igual. Ten moito futuro, ainda debían de... Sabes o que pasa, Telo Ramón? Que co conto do fútbol, que as nenas xogan ao fútbol como somos agora, e deixan a pandeireta mal o baile por culpa do fútbol. Porque a nosa Lucía xoga ao fútbol. E os homens xa non iban. Aí está. E agora as nenas, que iban moitas a baile, a pandeireta, pois agora como se dá polo fútbol, pois por culpa do fútbol deixan a pandeireta. Que deixaron, moitas nenas deixaron, de ir bailar a máis tocar a pandeireta por culpa de ir ao fútbol. A nosa vai aos 2 lados igual, de momento vou cruzar os dedos. Porque a mí gusta moito máis que vai a tocar e bailar que vai ao fútbol, pero bueno, como a grandiña, vai onde quere ela. A mí non me fai daño ningún, pero é verdad que sí. Eu non o entendo, non sei se cando eu digo antes, que é o que xa comprou unha televisión que lle custou un ollo da cara. A máis un aparato, a máis non sei que, para entrar e non sei en donde, se eu podes entrar en Estados Unidos, porque eu ni o fútbol miro.
Sabes os cartos que gastou por culpa de ver os fútbols todos, internacionales, chuzalle aquí ao colado, outro lado, sálelle non sei quen, sálelle non sei quanto. Oi, por favor. Lucía igual, o fútbol. E que canto, meu filliño. Pero se non correr a cantar, San Adrián a Barqueiro, fun a Malpica pescar, pesquei unha malpicana. É de sempre. Por ir de noite caí na lama por unha nena que namoraba. Se en vez de noite fora de día, talandeaba e non caía. E non caía, e non caía. Ai, la, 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 ai, la, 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 la. Como sei que che gustou arroz con leite, o día do meu santo convidareite, convidareite, convidareite. Como sei que che gustou arroz con leite, e así seguido. Ai, San Adrián e Barco. Ai, meu santo San Fido Castro, ai, para así, ai, así destas cancións. Cantoche máis? Cantoche máis destas? Ai, destas as que queiras, porque non sei máis que esas tampouco. Si a xa ten a sona, si a xa sona ten, si a xa ten a sona de cantar e bailar ben. Si a xa ten a sona de cantar e bailar ben. É verdad, é verdad. Ai, non, esta é de si a outra. Dicen que si ya es feo porque no tiene balcones, pero ten pandereteiras que roban los corazones. Pero ten pandereteiras que roban los corazones. Vale máis ser de Xiaia con aqueles poucos bens que ir gastar os zapatos ás pedregeiras de Mens. Que ir gastar os zapatos ás pedregeiras de Mens. Anduveche está lavando de que as tiñas a pares, eu non che vexo ningunha, dime por donde as traes. Para cantar veño, esa que sabedes todos, para bailar meu irmán, para tocar o pandeiro. Meu santo Santín Findo Castro ten as culleres na fonte para darlles de beber aos romeiriños de lonxe. E así deste Ramonciña hai unha pila delas. San Adrián a Barqueiro, ver que San Adrián. Así destes, unha detrás da outra, non sabe? Así unha detrás da outra. Os carnavales, era? Sí, nós todos os anos nos vestíamos. Eu de entroido non me podía vestir máis que estaba porque era imposible. Porque... Pero cambiábamos o traxe. Os carnavales. Miña nai, a máis unha cuñada de miña nai, a mala filla dela é máis eu, a Nite é máis eu, a malas dúas cuñadas. Os 4. Eu salle así tocando as castañolas, que non tocaba cousa ninguna, as castañolas, pero salín así. Tocando as castañolas. Na foto que estou ali, na foto que se ve. Estou así de guapa, porque era guapísima. Ainda son eu agora, imagínate antes. Pois había festa polas carreteras arriba, carretera abaixo, tocaba todo o mundo tocaba as castañuelas, as pandeiretas, o que se vía tocar, jaitas gallegas non había, que non había 3.000 euros para comprar unha jaita, nin 2, nin 1.000. Pero pandeiretas e cunchas e paus, como diteres os carabullos, e paus, e pandeiretas e cunchas e carretera arriba, carretera abaixo, xuntábanse todos nun sitio, e agruaban, e cantaban, e bailaban, e disfrazaban todos os anos polos carnavales. Por iso teña aquela foto ali preciosa. A que estou ali, estou guapísima. O traxe sobre todo. Eu sei que vos que facedes todo moi ben, porque estades entrenando todos os días ou todas as semanas, vale? E aprendedes moito, bailades moi ben, facedes todo. Pero o de antes era unha cousa distinta. Ninguén iba a aprender a lado ningún, ni nada. Xuntabas a xente, cantaban, a bailaban, a tocaban, a paseaban pola carretera arriba, a carretera abaixo. Facías a festa así. O que facedes vos agora é unha eminencia, porque é todo unha riqueza. Hai gaitas, hai pandeiretas, hai bombos, hai platinos, hai cunchas, tendes de todo. Tendes isto, tendes aquilo.
tendes todo. Pero antes non había nada. Había uns zocos aínda, porque por algúns sitios non podíamos pasar con zapatos, que xa os zapatos non eran moita cousa, que se mollaban xa rompían todos. Uns zoquiños, porque había tanta lama, e había que ir para os sitios onde non houbera lama. Os zoquiños para tocar e cantar e facer a festa así, cada un facía como podía. Así, Ramón, isto era o que había antes. Non me preguntedes moito máis, xa non me acordo de moitas máis cousas, xa non me acordaba da canción. Pois está perfecto, é un cantada da vida, miña santa.